Neste espazo imos crear digitalmente, con plena funcionalidades e complicacións técnicas, os nosos textos. Nel, dispós dunha conta que che permite de xeito doado editar o perfil, se así o consideras, e sempre sen achegar datos persoais, facer emerxer un editor para compoñer textos, reeditar as veces que faga falta as creacións que teñas en borrador e pendentes, acceder a suxestións e recursos de mellora, comentar, se for o caso, e nada máis. O lugar de traballo fundamental, unha vez iniciada a creación, é a túa páxina. As composicións que esteas a realizar atoparánse en pendentes, e só as verás ti e o profe. Podes previsualizalas e modificalas. As indicacións de mellora van a aparecer na propia anotación e notificadas na campaíña de avisos. Como complemento, no lateral iremos situando recursos dixitais de apoio. Só aparecerán publicados aqueles textos axeitados e que seguisen un proceso de revisión. As composicións orais, por certo, amósanse mediante un reproductor tamén emerxente.